A tope. Boas. Ben, isto vai ser un chisquiño improvisado. Vou-vos contar un pouquiño. Eu son Marta Lado, chamome, son de Fisterra. Vou-vos falar un pouquiño da Escola de Teatro de Fisterra que facemos aquí. Despois, Modesto, pois xa vos conta el o que vais facer, que non quero desvelar tampouco. Vaya, eu chamáronme para contar historias, non? Falar de contar historias. Eu non sei moitas historias, confeso. O que me vou interesando cada vez máis é en como se contan. E penso que en cada lugar pois hai maneiras, non? En Irlanda hai unha tradición de vello que se xuntan nas casas para contar ou para cantar. E ali teñen un bastón que se van pasando a cada un, e o que ten o bastón pode contar, o resto escoitan e cando acaba aplauden. Eu non sei na vosa casa, na miña non é así. Na miña está pola primeira vez que alguén conta un conto de seguido desde que empeza hasta que acaba. Ti podes empezar calquera historia. Pois outro día iba eu polo muelle. Que día? O martes iba eu polo muelle. A que hora? Ás 11 iba eu polo muelle. Con quen ibas? Iba eu sola, podo contar o conto? Vale, empeza outra vez. Que día era? Ao final fai falta o bastón, pero para darlle na cabeza a algún, non para contar o conto. E aparte que non fai falta tampouco nin que sexa dialogado. A veces unha persoa sola enredas en 20 historias, non? Miña abuela empezaba a contar un conto e non che contaba unha historia, contábache 3 a vez sin que te deras conta. Ela empezaba, pois, o outro día iba eu para a misa, que ainda me encontrei con María do Caribio, que tiña as patacas ao mundo de caras, que xa lle dixen que estaba na plaza 50 céntimos, pero tampouco quixen facer un cuento. Bueno, e iba subindo pensando nas miñas cousas, que hasta non vin a tua tía Paca, se non me fala ela, eu xa non lle dixo nada, porque eu vou pensando no meu. Bueno, e iba subindo eu sola, que hasta non chamei a tua tía María, porque está así algo mal, non quero que sala por os gripes. Abuela, xa entrate, que pasou cando ibas para a misa? Nada, que cheguei tarde, estaba a porta cerrada. Chegaría, que facía máis paradas que o Finisterre. O que quero dicir con isto é que en cada sitio hai maneiras de contar, non? Entón, cando me chamaron para a Escola de Teatro, xa vai alá 8 anos, pois o que quería era aproveitar un poquinho os recursos que tiñamos e todo iso. En Fisterra creo que hai un sentir escénico potente. Penso que hai a xente ten moita idea do que é o feito escénico por temas para teatrais principalmente, penso eu, que tampouco son moito de pararme a pensar, pero un día que parei dixen, aquí creo que hai dúas claves, que unha son a Semana Santa, que se representa aquí, e hai un acto sacramental desde séculos, e por outra banda está o Entroido, que seguro que despois nos ilustrará Modesto sobre a figura de Don Emerito, que facía comparsas e que aí traballábase moito as coplas. Entón, eu quixen aproveitar cando comezamos un poquinho isto, estas coplas, esta maneira de contar, este ritmo que penso que está moi no ADN fisterrán, e primeiro comezamos cun entremés curtiño, e comezámolo cun coro, porque o coro grego, que ven sendo como 8, 10, 12, 14 persoas falando todas a un tempo dicindo o mesmo, ten moito esta cadencia que tiñan as coplas de Don Emerito, que ten o ritmo fisterrán. E se me acordo era, comezábamos: boas xentes de Fisterra, con máis valor que vergonza, vimos vos contar a fresca aquel conflito ca pesca que houbo nas terras do Miño, tratádenos con cariño e aplaudide con forza. Esto era xa empezar cun captatio benevolante, sabes, para que nos vinieran arriba. Entón, empezamos con este entremés, ademais, porque o que eu quería era conectar co público, que arraigara un pouco, que se recoñeceran. Este entremés iba sobre un conflito de lindes, que daqui non sabremos de outra cousa, pero de lindes e conflitos sabemos. Entón, agora non está tan vixente, pero de vello temos no subconsciente as guerras Fisterra-Muxía, Corcubión, Pindo Ésaro, e todas as anécdotas que me contan acaban sempre cunha guerra a pedradas. Entón metémolo aí, que era un conflito entre galegos e portugueses, e creo que funcionou. Temos un pouco esa teima, non? De meter un pouco cousas na que nos vexamos representadas. Fixemos Vila Maléfica, que era unha versión del Inspector de Gogol,
que vai sobre unha vila na que son corruptos. Aquí tamén éramos bruxas corruptas, e a corrupción era, pois, coller centolas en veda, ou ter albergues ilegais, ou tirar o lixo na aldea. Cousas que temos que dicir para redimirnos e para corrixirnos, non? Pero despois temos outra liña de traballo, que é pola que eu vos falaba desto de como contaba a miña avoa, que son as digresións, non? É que quixemos facer historias nosas e que a nosa linguaxe. E por iso comezamos a facer unha peza que se chamaba Memoria, que iba sobre recordos, e chamábase Memoria porque concretamente era recordos de mulleres, porque nós temos ali a Germán de Resistente, que é o único señor que aguantou 8 anos no grupo, pero o máximo que hubo foron 3, e o resto somos un montón de mulleres valentes e que se expoñen. Entón, para traballar estas digresións, esta maneira de falar de aquí, para collela ben desde un escritorio, facer unha obra, para min é complexo que se pille este ADN fisterrán. Entón traballamos con improvisacións. Elas trouxeron materiais que se fun pedindo, fotos, postais, cartas que pedín que se escribiran, que falaran de mulleres que admiraban, e creo que con isto vou vos ler unha mostra e despois parece que temos unha sorpresa final e xa non vos rompo máis a cabeza. Vou vos ler unha mostra do que eran estas cartas que elas trouxeron. Esta era para a súa heroína. María, miña filla, levántate que temos que marchar. Un pouquiño máis, mamá, usted non ve que aínda é de noite e fai moito frío? Veña, que canto primeiro cheguemos, primeiro vendemos e primeiro vimos para a casa. Ese diálogo era o pan de cada día. Manuela Valdomar López, nacida o 18 de abril de 1884. Ela nacera na Insua, pero seus pais alquilaran unha casa encima de onde hoxe o Peirao. Chamábanlle o cuartel, pero non era cuartel nin era nada. Manuela quedara embarazada dun mozo da aldea, pero o miserable tan pronto se enterou non quixo saber nada dela nin da criatura. Peor para el. Máis tarde coñecería a José Papín González, con quen casou e daríalle os apelidos á nena que tiña Manuela. Tuveron 8 fillos máis. A primeira, unha nena, chamaronlle como a nai, morriu con 3 aniños. Caíu á corte desde o piso de arriba, baticou cos cavadoiros e quedou. Dos 7 restantes solo viviran 5, xa que un morriu do mal dos ollos e outro empezaron a poñerse as uñas negras e ao pouco tamén marchou. O 7 de maio de 1947 morría o home, deixando a viuda e con 5 fillos. Morriu novo, 63 anos. Pero a vida había que levala. Era unha casa chea de xente e os rapaces medraban e cada vez tiñan máis fame. Despois de varios anos de traballar nas hortas do mundo por 2 patacóns, traballou na fábrica a cambio de peixe. Despois, ela máis as fillas irían vendelo ou cambialo por fariña, patacas, touciño. Salían da casa ás 12 da noite, collían San Martiño arriba rumbo a Sardiñeiro, donde atravesaban o monte. Aí era onde máis medo pasaban. Pasaban as fillas. Encendían un pequeno foco, porque apenas se vía, e súa nai dicíalle: cantade, miñas fillas, que o cantar quita o medo. E elas cantaban: ya viene el día, ya viene madre, alumbrando su cara los olivares. Non vou cantar máis, que non é o meu. E desta maneira chegaban arriba de C e despois empezaba a amancer e ata Salgueiro xa non paseo. Ali vendían ou cambiaban a mercancía. Outras veces quedaban a esfollar, que era algo así como quitarlle a roupa ás espijas. E traían uns cartiños para a casa. Eran tempos fodidos. Pasaran 2 guerras e había moita pobreza, miseria e moita fame. Os fillos foron casando e na casa só quedaron Manuela e a filla máis nova. As dúas seguían indo a Salgueiros. Salían de noite e chegaban de noite. Despois, a filla máis nova tamén casou e o seu home non quixo que a súa muller anduvera de noite por eses camiños. El era home abondo para traballar e as mulleres na casa. Pronto chegaron os netos e Manuela atendía no parto a todas as súas fillas, o mesmo que súa nai fixera con ela. En fin, como Manuela
seguro que en Fisterra había bondas. Pero para min, como ela, ningunha. Boa nai, boa sogra, boa veciña, todo o mundo lle quería ben. Pero sobre todo boa abuela, porque Manuela Valdomar López era a miña abuela, a súa. A miña compañeira de contos e tamén de cantos. Era a muller que nos criou, a muller máis valente do mundo. Morriu o 18 de abril de 1978 e tiña 94 anos. Pois destas, fixeron moitas, e con isto construímos a partir de improvisacións que eu iba grabando, iba recollendo os diálogos, e algúns utilizábaos para o conflito que necesitaba, outros para unha frase que nos viña ben, e fixemos unha peza que empezaba moi realista e acababa un tanto surrealista. Acababa cunha escena de nenos, de xogos, de recordos, e cun neno facendo de cura que lle daba a comunión ás nenas cantando o bingo. Pero a maneira de comezar era tan realista que era real. Era unha carta que Fina, que está aquí, ten o valor e o amor a min, creo, para facela aquí en directo, que eu pedinlle que se escribira unha carta a ela mesma cando tiña 40 anos menos. E xa vos deixo con ela, que a recorda, e gracias por escoitar. Ai, non de pé, o nervio sentada non me vai. A ver, eu son Fina, a miña profesora mandoume que escribira unha carta de facía 40 anos atrás. E agora se teño uns poucos máis. Pero, bueno, vou empezar, sin máis voltas. Cando hai 40 anos, ti tiñas 30. Ti son eu desde antes. Tiñas 30, estabas casada e xa tiñas 3 fillos. Foste rápida de carai. Pola túa cabeza non pasaban os anticonceptivos. Oíras falar dunhas pastillas que se vendían na farmacia, pero quen iba a compralas estando despachando as jaianas? Von a dicir quen eran as jaianas. 2 irmáns solteiras, moi beatas, tamén eu era beata naquel tempo, moi beatas, e que se consideraban co poder de reprendernos e de dicir o que tiñamos que facer a manos que non. Por eso eu, como era tan beata, non iba a ir á farmacia a comprar pastillas anticonceptivas, porque senón era moi mal vista no pueblo e sería na folla parroquial, e eu eso non o podía facer. Eu agora cambiei moito, colguén os hábitos e nin a misa vou. Vou-vos a contar algo da miña boda. Dime algo, a Marta. Vou-vos a recordar algo da nosa boda. Vou-te a recordar algo da nosa boda. Escribindo a ti cando eras máis nova. Sí. Xa sei que non che gusta falar moito de ti, pero son deberes que nos mandou a profe de teatro e tuven que facelo. Fostes que a tua cuñada C, deixa ir así, fostes que a tua cuñada C a comprar o vestido de novia. Os vosos pasos leváronvos a Cespón e ali comprastes un vestido blanco, largo. Xa sei, foi o vestido máis bonito que tuven nunca. Tuven o da comunión, pero era corto, e na cabeza levaba un veliño redondo, blanco tamén. Pero este era largo e víaste como unha princesa. Custouche tanto que xa non quixestes probar máis e marchastes para a casa toda gloriada.
Ahora vou a falar do día da nosa boda, que che parece? Pola mañán, temprano, levastes todo o tempo atendendo a todo o mundo, menos a ti. Como faz hoxe? Igualito. Cortastes o pelo ao teu novio, maquillastes a madrina que viña da peluquería toda con cardado, e ti nada. Duchasteste, secastes a melena ao aire, e cando todos estaban listos, non che dou máis tempo que a puñer o vestido e marchar para a iglesia. A verdad que ca miña estatura e a cara lavada, mas que a unha novia parecía unha nena de comunión. E ca meu novio ao lado, os muñecos de enriba da tarta. Por certo, a tarta era de 7 pisos, porque era moi importante que a tarta tuvera de 7 para arriba de máis pisos, porque lle daba categoría á boda. Todo o mundo salía comentando os pisos da tarta. Que che parece se falamos da noite de bodas? Ui, xa sei que che dá vergonza. A mí xa non me dá, como din agora, paso de todo. Cantos foron? Aquelo era o non va máis. Apenas prendías no sono, xa estabas metida en faena. Esa noite finiña xa preñastes. Tamén é verdad que levabas moito tempo dándolle ca porta nas narices, e o pobre quixo resarcirse. Tamén a pobre quixo resarcirse, porque tamén levaba moito tempo sin nada. Con todo isto, entre os tres tuvemos 6 fillos. Uns con máis suerte e outros con menos. Agora teño 3. Unha neta e un xenro, que é a alegría, a miña neta é a alegría nosa. Agora estamos xubilados, finita. E vamos a todos os sitios que ti, como che dixen antes, non podías. E así seguiremos hasta que Dios queira. Vou acabar. Vou dar as gracias por todo o que puxestes da tua parte, que non foi pouco. E só pido que a tua vida sexa o máis larga e feliz posible. De fina a finita. Pois xa vedes que vale a pena. A Escola de Teatro e o Teatro en Si, moitas gracias. Deixemos con Modesto.